Prosper, la superprotección contra el oidio. Gracias a su combinación, Prosper permite una potente acción preventiva y curativa contra el oidio de la vid. El oidio es una enfermedad endémica que tiene un impacto grave en la cantidad y calidad del producto final. Preserva tu legado con Prosper, que forma parte de nuestra estrategia integrada con diferentes soluciones de protección superior para cada momento del ciclo de la vid. Tu viña es tu legado. Para preservarlo, cuídalo con Bayer. Prosper. De Bayer. Los japoneses lo toman con... Toro, salmon, hamachi, ikura to uni no gunkan maki, maguro, nama wasabi, koshihikari, akazu. o algo así. Pero vamos, que aquí te lo tomas con un arroz y te quedas nuevo, ¿eh? Albariño Rías Baixas. ¿Gusta allí? Gusta aquí. Zorvec Vinabel es el nuevo fungicida antimildiu con efecto sistémico que incorpora una nueva materia activa. Recomendadas 2 aplicaciones consecutivas de Zorvec Vinabel entre la floración y el cuajado del viñedo. Zorvec Vinabel, lo cambia todo. Ridomil Gold Combi, fungicida sistémico contra o mildeu. Ridomil penetra na planta en tan só 30 minutos, polo que non é lavado pola chuvia. Ridomil é a mellor alternativa de tratamento para os primeiros crecementos do viñedo, xa que protexe mesmo os crecementos posteriores. Ben formulado co novo sistema Pepite, moito máis sinxelo de medir e mesturar. Ridomil Gold Combi, o fungicida. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. Despois do cuajado, agora estamos en fase de engorde de uva, dependendo da zona. Aquí na zona de Cambados está un poquinho máis adiantado, na zona un poquinho hacia o interior, pois estamos xa en cuajado en tamaño perdigón. Entonces, a partir de ahora, xa se empezan a ver os racimos xa máis ou menos desenvoltos e xa se ven os racimos, como de día a día prácticamente se ve medrar a uva. Coas chuvias que tuvemos estes días, pois tamén e temperaturas altas, temos que ter cuidado co tema do mildio, pois estamos nun estadio onde a uva é moi sensible a esta plaga e temos que protexer ben neste momento tanto o mildio como o oidio, sobre todo antes das chuvias, non? Agora tivemos un período un pouco inestable, parece ser que para a semana xa ven o anticiclón e vamos a estar un pouco máis co tempo máis seguro, entonces asegurarnos de que sanitariamente estamos limpios para que non teñamos riscos na colleita. Tuvemos un inicio de campaña moi tranquilo, cun mes de abril e principios de maio seco, entonces aí ao vir seco pois hubo menos incidencia de mildio. Neste momento pois levábamos xa 15 días con inestabilidade, pero como viñemos limpios de atrás, non estamos observando demasiados problemas. Non quere dicir que non vayamos a observar os primeiros ataques de mildio ahora con estas circunstancias que non colleu coas viñas ben tratadas. Entonces temos que intentar controlar ahora, que é onde é moi sensible a uva tanto o mildio como o oidio. O oidio vese máis mal, pero a partir de ahora pois xa se ve na uva, esta uva un poquinho máis grande, os primeiras uvas manchadas, non? Entonces hai que estar moi atento no momento que se detecte pois algunha uviña manchada, intentar cortalo canto antes para que non vaya a máis, que sería un problema para a calidade e incluso para a cantidad da uva. Na fase de multiplicación celular da uva. Entonces, despois de cuajar, ahora a uva vai medrar hasta chegar prácticamente ao seu tamaño, que será cerca de inicio de maduración, cerca de envero. Entonces, pois, ahora xa hai que empezar a facer os primeiros traballos de esfollados, despunte, deixar estes racemiños xa máis ventilados, ben dispostos, que nos vai a facilitar isto desde un punto de vista sanitario, non? Para que é máis accesible para o control cos produtos e despois incluso para a vendimia, non? Todo o que empecemos a traballar agora, xa estamos facendo un traballo de prevendimia onde vamos a ter un maior rendimento e incluso unha mellor calidade destes racimos. Este racimo que está ventilado e solto, pois está máis iluminado
e vai ter unha maior calidade que é o que está máis asombrado. Neste momento tan crítico da vide, é conveniente protexer o viñedo contra ataques de mildeu e oidio cun fungicida persistente que actúe contra as dúas enfermidades e non dañe a floración. Debemos estar atentos tamén á polilla do acio, controlando o seu voo para un posible tratamento. É un consello de Singenta. Máis información na nosa web. É aventurado, non? Pero, bueno, cos conteos e coa información que estamos manexando ahora, vemos que vai ser unha colleita normal. Vimos dunhas colleitas altas ou excepcionalmente altas nestes últimos anos, intuímos de que vai ser unha colleita normal para o período medio destes últimos 5 anos, non? Ahora, pois, todos os traballos que chamamos de poda en verde, esfollados, despuntes, desnetados, deixar o racimo xa ventilado. Hai que pensar que a folla é o órgano que vai a facer madurar o racimo, necesitamos folla suficiente, pero a folla que traballa é que está iluminada, a folla sana activa, a folla que está á sombra, pois vai incluso a consumir máis do que aporta. Despois, co tempo, poñerás amarilla e vai a cair, pero ahora neste momento estas follas que poden esconder o que é os racimos, incluso os netos, pois é recomendable sacalos, porque a folla ou o neto que saquemos ahora non vai volver a vir máis para adiante, non? Entonces, pois as follas que estean activas, que traballen ben, telas cuidadas para que a maduración e o ciclo total da viña pois cúmplase como esperamos. Todos os traballos de esfollado non se lle dá que se lle preste, é dicir, estamos traballando xa para a vendimia, que é un momento un pouco de máis estrés. As cubertas vegetales, falábamos fai 15 días de que podíamos estar con pouca agua, con poucas reservas de agua no suelo, temos que seguir as telas recortadas. Con estes días de chuvia a cuberta está medrando, non deixar cubertas vegetales alta, erva alta, sobre todo nos viñedos con menos suelo, con máis arena ou máis altos, e nos terrenos un pouco máis profundos aí podemos ter un pouquinho máis alta, pero tela controlada porque parece ser que co anticiclón que vai vir a partir da semana que ven as temperaturas van a subir, a transpiración da planta, é dicir, a cantidad de agua que vai a necesitar para bombear toda a cantidad de folla vai ser importante e que a competencia pola auga pois que non sea limitante para o desarrollo da viña. A ruta do Viño Rías Baixas segue coas súas propostas para achegarnos o enoturismo. Pontevedra e Salvaterra do Miño acollerán a segunda edición da cata sensorial. Serán os venres 10 e 17 de xuño ás 8 da tarde no Pazo de Mugartegui de Pontevedra e na Casa do Viño de Salvaterra. Catas sensoriales, ¿no?, que comenzamos el año pasado, que fue una actividad, la verdad, muy atractiva y diferente, ¿no? Buscamos darle una vuelta a las catas y en este caso es con los 5 sentidos, ¿no?, catar con los 5 sentidos. O obxectivo será exprimir o máximo os sentidos dos participantes nunha cata a cegas, comezando polo oído dende o descorche da botella ata o ruido do viño na copa, pasando polo olfacto que axudará a descubrir a que ulen os viños da de Rías Baixas. Rematarán co gusto que permitirá aos participantes recoñecer ou trasladar o padal os diferentes aromas que recoñeceron na fase olfactiva. En todo momento estarán acompañados polas explicacións do sumiller Nacho Costolla, que será o mestre de cerimonias. La verdad es que bueno, es una manera de volver a arrancar con más actividades en esta época tan interesante como es la primavera, el verano, para captar más gente y que la ruta del vino Rías Baixas sea un referente no turístico a nivel no solo regional, sino tamén nacional. A primeira edición celebrada o ano pasado foi todo un éxito. Nas dúas sesións os participantes poderán probar diferentes tipos de viño, monovarietal, plurivarietal, escumoso, tinto e algunha elaboración especial. Todo maridado con conservas de Anfaco Cecopesca. Só hai disponibles 25 prazas para cada unha das sesións. As entradas teñen un custo de 12 euros. Melody, tu referencia antimilio. Gracias a su combinación de dos ingredientes activos de actividad complementaria, se consigue una potente triple acción preventiva, curativa y antiespolurante contra el mildiu de la vid.
El mildiu provoca enfermedades importantes por la frecuencia, el largo periodo de actividad y la gravedad de los daños que provoca en tu viña. Melody ayuda a preservar tu legado formando parte de nuestra estrategia integrada con diferentes soluciones de protección superior para cada momento del ciclo de la vid. Tu viña es tu legado. Para preservarlo, cuídalo con Bayer. Melody. De Bayer. As catas de Galicia volven este ano con máis mostras para analizar. Foron 31 pertencentes ás indicacións xeográficas Bagazo de Galicia, Licor de Herbas de Galicia e Licor Café de Galicia, as examinadas esta semana en Santiago de Compostela. O xurado estivo composto por 7 catadores de ámbito nacional pertencentes aos paneis de cata dos consellos reguladores e enólogos e catadores. Así, a 24ª cata de augardentes de Galicia contou cun total de 12 mostras. Pola súa banda, a 11ª cata de licores tradicionais valoráronse 19 destilados, 9 de licor de herbas de Galicia e 10 de licor café de Galicia. En xeral, o xurado coincidiu na alta calidade das augardentes e licores tradicionais de Galicia, así como na ampla variedade de matices das mostras. Dende o Consello Regulador das Indicacións Xeográficas dos augardentes e licores tradicionais de Galicia agradeceron a participación do panel de expertos, así como o apoio da Agacal por organizar este certame, un evento que contribúe a poñer en relevo a importancia e o valor dos destilados con indicativo de calidade e orixe e que pretende promocionar, identificar e premiar as mellores augardentes e licores galegos. A los franceses les encanta con... Poularde de Bresse rôti à basse température, champignons glacés au vin blanc et soufflé de pommes de terre Mona Lisa à la crème de camembert tiède. Más o menos. Pero nosotros lo tomamos con un pescado bien fresco y tan a gusto. Albariño Rías Baixas. Gusta allí, gusta aquí. Fertimón recomenda Armetil 50, o funxicida que protexe a viña dende o inicio. Armetil 50, o sistémico con maior rapidez de acción e poder curativo. Armetil 50, o funxicida adaptado ás nosas condicións climáticas. Armetil 50, olvídese do tempo. Se o recomendas o Aga e Fertimón, é bon. Volve a festa do viño de barro. A cita retoma o seu formato habitual na súa 43ª edición despois de 2 anos de parón pola pandemia. A inauguración oficial será o venres 17 de xuño. Neste caso, o pregoeiro será o músico Johnny Wimil. Será o encargado de cortar a cinta, un acto no que estará acompañado polos pregoeiros de edicións anteriores. Durante toda a fin de semana no recinto do Pazo da Crega, os asistentes poderán probar os diferentes viños que se elaboran no municipio de Barro. Ademais, o domingo 19 a xornada comezará co inicio das catas, tanto da final dos viños caseiros como do certame da de Rías Baixas, para a posterior entrega de premios ás mellores elaboracións. Pero xa esta semana a festa comeza a notarse no municipio. O Concello de Barro, en colaboración coas 4 adegas da localidade e o sector da hostalería, puxeron en marcha unha campaña que leva por nome Brindemos polo Noso. A iniciativa permitirá degustar nos bares e restaurantes da localidade os viños elaborados en barro a un prezo económico. Ademais, o Pazo da Crega acolleu onte unha cata destes viños dirixida ao sector da hostalería local para dar a coñecer as particularidades e a calidade de todos os viños que se elaboran no municipio. Ridomil Gold Combi, funxicida sistémico contra o mildeu. Ridomil penetra na planta en tan só 30 minutos, polo que non é lavado pola chuvia. Ridomil é a mellor alternativa de tratamento para os primeiros crecementos do viñedo, xa que protexe mesmo os crecementos posteriores. Ben formulado co novo sistema Pepite, moito máis sinxelo de medir e mesturar. Ridomil Gold Combi, o funxicida. É un produto Singenta. Máis información na nosa web.
Los japoneses lo toman con... トロ、サーモン、ハマチ、イクラとウニの軍艦巻き、マグロ、生わさび、コシヒカリ、赤酢。 o algo así. Pero vamos, que aquí te lo tomas con un arroz y te quedas nuevo, ¿eh? Albariño Rías Baixas. ¿Gusta allí? Gusta aquí. Zorvec Vinabria, el nuevo fungicida para el control eficaz de mildiu en el cultivo de la vid. Su novedosa familia química y su modo de acción sin resistencias cruzadas, inexistentes hasta la fecha, la resistencia al lavado y sus propiedades sistémicas convierten a Zorvec Vinabria en una herramienta flexible y fácilmente integrable en cualquier estrategia de control. Distribuido por Soaga. Melody, tu referencia antimildiu. Gracias a su combinación de dos ingredientes activos de actividad complementaria, se consigue una potente triple acción preventiva, curativa y antiespolurante contra el mildiu de la vid. El mildiu provoca enfermedades importantes por la frecuencia, el largo periodo de actividad y la gravedad de los daños que provoca en tu viña. Melody ayuda a preservar tu legado formando parte de nuestra estrategia integrada con diferentes soluciones de protección superior para cada momento del ciclo de la vid. Tu viña es tu legado. Para preservarlo, cuídalo con Bayer. Melody. De Bayer.